O Concello de Pontevedra habilitará un aparcadoiro disuasorio para uns 150 vehículos nunha das parcelas de Tafisa. Segundo informou Demetrio Gómez, concelleiro de Obras e Mobilidade, esta iniciativa foi abordada no encontro celebrado este xoves co vicerreitor do campus de Pontevedra, con Jorge Soto. Vaise facer, polo tanto, aí un aparcamento disuasorio de alrededor de 150 prazas, cunha actuación lixeira, reversible, unha actuación moi sutil para que poida ser utilizado, pero ao mesmo tempo que en canto a universidade poida, decida, etc., sexa oportuno, se poda reverter para o uso que a parcela está destinada. O Concello acometerá esta obra co propósito de que o aparcadoiro xa estea dispoñible no verán e ata que a Universidade decida recuperar este espazo para usos académicos construindo a nova Facultade de Belas Artes. O vicerreitor Jorge Soto tamén anunciou outra actuación pensada na cidadanía. Trátase de habilitar 2 pantaláns e un pañol de material deportivo da Universidade. Estarían na zona do río Lérez detrás da Facultade de Ciencias de Educación e do Deporte. Trátase dunha actuación lúdica pensada no verán e nas vacacións escolares. Nos o que queremos agora, efectivamente, nos o que queremos agora é retomar moitas das cousas que non seu día quedaron no caixón. Queremos darlle outra volta e realmente poñer sobre a mesa aquelas cousas que parecenos que pódense facer, que son viables e que son posiblemente de un custe para os ciudadanos positivo importantísimo, non? Jorge Soto tamén avanzou a intención do novo equipo reitoral de humanizar o campus co propósito de integralo na cidade e achegalo á cidadanía. Para iso recuperarán do caixón un bello proxecto para acometer a medio e longo prazo a peonalización da parte central do campus.